Caminho de Santiago marcando presença na Festures, a maior feira de turismo do Brasil aqui em Gramado. Olha, Juan, muito obrigado a oportunidade de falar para o nosso público aquilo que vocês têm de melhor nesta região para o público brasileiro. Mira, o noso que vinimos a apresentar basicamente é o Camiño de Santiago, pero quería falar antes un poquinho de onde se encontra a meta do Camiño de Santiago. A meta do Camiño de Santiago encontrase na Galiza, que no noroeste da España. Ali a tradición di que é onde está a tumba de Santiago, e a través deso, como apóstol de Cristo, a través deso foi cando se inaugurou unha serie de peregrinacións, e a xente vai ver o corpo de Santiago. Entonces, o noso produto por excelencia é o Camiño de Santiago, pero evidentemente temos moitas máis cousas. Temos unha gastronomía maravillosa, temos unha paisaxe verde, é o norte de España, a España verde, non ten nada que ver o sur da España, que é moito máis seca, moito máis árida, non? Temos unha serie de monumentos como a Catedral de Santiago, ou a Catedral de Lugo, ou a muralla romana de Lugo tamén. Vouche resumir todo nunha frase. Mira, o poeta alemán Goethe dixo que Europa se fixo peregrinando a Santiago de Compostela. Creo que con eso xa che digo todo. Eu diria para você que o Vambora Viajar tem que estar na Galícia, mostrar esse caminho de Santiago, porque o nosso programa ele traz o turismo religioso para todo o Brasil pela TV Evangelizando. Vamos a Santiago, Vambora Viajar!